Alejandro Viana foi un republicano galego que axudou milleiros de refuxiados en Francia da represión franquista. O seu nome e a súa xesta quedou durante anos no esquecemento, pero agora o seu sobriño bisneto, Roberto Mera, quere recuperar a súa extraordinaria historia nun libro biografía. Contanos como Alejandro Viana participou na organización dunha trintena de expedicións marítimas cara a América para salvar a vida de moitos republicanos perseguidos. É unha historia que merece ser contada para non esquecer a nosa memoria histórica. Alejandro Viana naceu en 1877 na vila de Ponteareas, no seo dunha familia moi humilde, pero pronto se vai para Vigo, onde destaca axiña como emprendedor, como industrial, e se acaba convertindo no primeiro terzo do século XX nun dos personaxes máis sobranceiros da vida social, política e empresarial da cidade. Na súa condición de republicano, el na Segunda República se converte en presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra e no ano 36 consigue acta de deputado pola candidatura da Fronte Popular. Logo de que se aprobara no mes de xuño o Estatuto da Autonomía de Galicia, participa na entrega dese estatuto ao presidente das Cortes e ao presidente da República o 17 de xullo do ano 36. En febreiro do ano 39, Alejandro Viana, xunto con medio millón de refuxiados, cruza os Pirineos cara ao exilio en Francia. Ali o goberno da República no exilio, presidido por Juan Negrín, decidiu nomealo inicialmente xefe da sección de emigración do Servicio de Evacuación dos Republicanos Españois, que se vai encargar, o que ten como cometido, organizar embarques para sacar refuxiados rumbo a América. O frente deste servizo que crea o goberno da República no exilio ten que facer frente a todas as necesidades deses centos de miles de refuxiados. Unha parte deles foron confinados en praias, onde había dúcias de miles de refuxiados en praias simplemente con alambradas e pouco máis, e logo, ademais, que se cadra o máis destacado, organizar eses embarques para sacar cando menos aquelas persoas que podían correr máis risco en Francia e poder trasladalos a América para refacer as súas vidas. Para organizar os embarques e esas expedicións colectivas, Alejandro Viana ten que facer moitísimas xestións, ten que xestionar coas embaixadas dos países receptores dos refuxiados os seus permisos de residencia, os visados, tamén coas autoridades francesas, ten que organizar o que é a contratación deses barcos, as pasaxes, a localización dos refuxiados, a selección dos refuxiados que van a embarcar. Con esas xestións se pon en marcha embarques colectivos tan coñecidos como o do Ipanema, o Sinaia, o México, o Winnipeg, onde Alejandro Viana está con Pablo Neruda no porto de Burdeos organizando ese flete para 2000 refuxiados que se dirixen, neste caso, a Chile. Coa súa actuación saen aproximadamente de Francia uns 17.000 refuxiados nesas expedicións colectivas, pero tamén en barcos de liña regular, porque Alejandro Viana tamén se converte no representante en París de sociedades galegas, como as Sociedades Galegas de Bos Aires ou as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, que recurren a Alejandro Viana para sacar a refuxiados con recursos propios desas organizacións galegas, para sacar refuxiados coñecidos de Francia a través de barcos de liña regular. Resulta sorprendente, non?, que unha persoa con esta bagaxe fora absolutamente descoñecida en Galicia en xeral, e en particular incluso no ámbito da súa familia, o que era a súa actuación despois do ano 1936. Isto, obviamente, como pasa en moitos outros casos, é consecuencia, por decirlo así, da anomalía democrática que supuxo en España ter pasado da dictadura á democracia sin ter feito un traballo de restauración e de recuperación da memoria e do que foi o traballo de actuación de persoas como Alejandro Viana. Parecía que era lóxico facer un acto de xusticia, rescatar esa vida e dala tamén a coñecer a toda a poboación, porque creo que son
digamos, un referente dende o punto de vista dos valores que inspiraron a súa vida e especialmente a partir do ano 36, non? Eses valores de xenerosidade, de entrega aos demais e de compromiso, non? Con as persoas que máis necesitaban nese momento a súa axuda.